Eu chámame Pilar, son veciña de San Vicenzo del Viña, barrio rural que desde tempos inmemoriais ven sufrindo a especulación pura e dura. E loito porque considero que temos que defender o noso, por seguir pertenecendo a unha comunidade na que estou a gusto e que entendo que por dignidade nadie me pode botar da miña casa, porque teño que vendela a quen? A quen lle interesa a administración ou o especulador de turno? Loito por dignidade, máis que nada. Era unha fábrica de fertilizantes, a Fertiberia, e había outra máis que era Catisa. Unha era o efecto do ruído, oíalo noite e día, e as emisións. As árbores, eu recordo que non daban froitos, quer dicir, queimábanse. Houve expropiacións con precios irrisorios, eu non recordo exactamente, pero eu e a meus sogros veuse moita xente afectada. Foron bastantes miles de metros os que colleu a Fertiberia. El Viña era unha zona moi productiva, era como a despensa da Coruña, entre outros barrios do entorno, non? Moito máis prexuízo que beneficio. El Viña sempre estuvo baixo a amenaza da piqueta, de que vai vir unha nova ampliación do polígono del Viña, segunda fase, estiveron amenazados os veciños del Viña hasta non fai nada, xa cando empezaron xa a facer outro tipo de urbanizacións, non? Quer dicir, cada avance que daba a Coruña, pensando que era un beneficio común, era un prexuízo para os veciños del Viña. Quer dicir, ampliación da avenida, da Vedra, que, bueno, a xente pídea, que vamos a facer pisos, zonas, urbanizar zoas, pois todo, a nós sempre nos prexudicou moito ademais, quer dicir, sempre fomos como desaloxados, expulsados do noso entorno. Tiñemos máis metros diante da casa, co cual o efecto do ruído é maior, canto máis cerca este da entrada da casa. As árbores, quitaron árbores. A nosos veciños que vivían do outro lado, había un montón de casas a ambas márgenes, pero sobre todo baixando, entrando na cidade, había un montón delas que eu recordo que tamén foron traumáticas esos desaloxos pola forza, con cantidades, bueno, que non che dan para acceder a unha nova vivenda. O máis sangrante xa non é que che collan unha terra, un terreo, é que tiren as casas, é que é sin alternativa de vivenda. No momento, ti non eres consciente, porque non che comunican mira, ti vas marchar da túa casa, vamos a facer isto. Non, nós en principio non estábamos afectados desta marxe, na marxe dereita da avenida. Era un parque ofimático onde contemplaban facer, creo que naquel eran 50 viviendas unifamiliares para realoxo da xente que non producir un desarraigo ca zona e deixarse ali. Pero pasou o tempo, esas 50 vivendas, o proxecto desapareceu, o parque ofimático, bueno, pois parece que non houve xente interesada, falo de xente, de empresas interesadas en instalarse aí, o boom da construción da vivenda iba en aumento, pois vamos a cambiar o uso. Empezaron comprando a xente terreos, onde non había casas, bueno, pero esos terreos os compraban, pero baixo amenazas, solapada, de expropiación, porque dicían, se non vendes, van a expropiar. Entón, bueno, efectivamente, hubo moita xente, vendeu os terreos. E nós, nesta marxen, permanecíamos un pouco tranquilos por eso, porque non vai a... Bueno, están comprando por aí, vamos a ir vendo. Pero xa no 91, xa nos damos conta de que vamos a formar parte do que o mal chamado parque ofimático, porque pasa a ser vivenda libre e unha pouca que dedican a promoción pública, non? Dan tal cantidad de edificabilidade que o que é a zona de equipamento pasan para a marxen dereita, co cual métenos a nos. Xa nos empezan a requerir documentación das casas, dos terreos que temos, tal, e xa vai enlazando unha cousa con outra hasta que chegamos ao 2010, cando xa empezan, realmente somos conscientes, porque un pouco antes empezamos a facer alegacións que nos respostan, a pelexar polas nosas casas, a ver que isto realmente vai en serio, e que non contamos para nada, quero dicir que van facer casas para lucro de unhos, vamos tirar casas para facer casas, para colonizar isto, pero claro, nesta loita que levamos, dámonos conta
de que están facendo con nós ou fixeron algo que hoxe en día falase moito, que é a gentrificación e a colonización. Non dotamos de servicios básicos a unhas zonas, esperamos que se vayan deteriorando, páganse mal, porque aquelo non queren facer entender que non vale nada, para nós vale moito, pero cara a opinión pública non vale nada porque non teñen servicios, bueno, pois non temos alcantarillado, non temos beiras rúas, non temos luces, non temos de nada. Por aí vai calando na opinión pública, non? De que eso hai que urbanizalo, hai que dotalo de farolas, de beiras rúas, de arboliños, vamos a facer edificios que sean, bueno, porque son a entrada da cidade, porque se deixan os barrios abandonados. Ten unha lógica. Están situados en moi bons sitios, van dar cartos, que é o que máis interesa, esas zonas, porque hai unha xente que vive de eso, de especular. No 2010 xa decimos, bueno, pois isto é, claro, ou vendes ou xa sabes o que te pasa. Tan malo viviron que encima tes que oír a veces por que non vendíchedes, que a pregunta que nos facemos nós, porque a quen teñolle que vender e por qué? Porque é un precio que eles van te marcar, non é o precio real da túa vivenda, nin vas a poder acceder con esos cartos a ningún sitio. Pero máis triste é convertidos en promotores, en deseados de por vida, a maioría. Quer dicir, teñen aí unhas parcelas de resultado, a mellor en proindiviso con, non sei, 30 propietarios, ou 20 ou 2, depende da cantidad de terreno que teñan. Si algo lles tiñan que dar polas súas casas, que as valoraron moi mal, canto máis pequena a parcela, menos tens que pagar, non? Nós, por exemplo, temos que pagar 32.000 euros. Pero se ti tes unha parcela de 1000 metros, por exemplo, pois a mellor o que supón de gastos de urbanización dotar esas parcelas de beiras rúas, alcantarillado, agua, luz e tal, pois a mellor pagan 300.000 euros. Quer dicir, se a min expropiame unha casa, dame 90.000 euros, esos 90.000 euros non chego a cobralos porque se me quedan con eles para pagar a primeira cuota de urbanización, non sei, Rothschild, quero dicir que nós non podemos. Bueno, pois a situación dos nosos veciños, a marcha de aí, foron expulsados, non marcharon, hai que dicilo claramente. Expulsáronos, causándolles problemas de saúde a moitos, algún xa, por desgracia, xa, bueno, pois, morreu, arrastran todo eso, algúns viven de aluguer, porque a ser promotores non temos dereito a realoxio. E creo que en este caso éramos dúas familias as que tiñamos dereito a un realoxio, que somos estas dúas, son as parcelas máis pequenas, as demais non. Os demais foron a vivir pois por onde puderon cada un, quer dicir, nas aforas, outros nunha vivenda que lles deixou un familiar que mellor non está aquí, é así. E coa débeda. E coa débeda, e as facturas que veñen. As facturas non son de, que xa me parece moito, 1.000 euros, que son de 30.000 euros, 60.000, quer dicir, ahora mismo están retidas, non as están pasando. ¿Pero qué pasa? Nunca vivirá eso. Eso de que vexas ao teu veciño cercado pola Policía Nacional local, a local nunca equipada, nunca na miña vida vira a Policía local vestida con equipamento antidisturbios, accedendo á súa casa, forzando a salir a esos veciños, vendo aos policías locais que están vivindo ahora nesas parcelas que desaloxaron a nosos veciños, porque hai edificios son de funcionarios do Concello, e eles mandábanos cartas amenazantes a través dunha abogada burofax que tiñan que desaloxar as parcelas do outro lado da avenida baixo amenazas que iban todos os retrasos que houbera e os iban a cargar a eles. É dicir, esos mismos que ahora están vivindo aí na Carnocha viñeron a desaloxar ao meu veciño. Moitos deles, non quero dicir todos, pero moitos son policías locales. Viñeron voluntarios que eso non lo contaban a nós, porque hubo policías que tiveron a empatía con nós, que ese día non foron traballados, deronse de baixa, pero outros viñeron voluntarios. Quer dicir, empatía en ningún momento mostraron con nós. Foi, non sei, foi tremendo. Houbo loita, houbo paus,
hubo resistencia, pero pouca podemos facer porque cando mandaron antidisturbios de non sei, creo que de León, ou non sei cantas unidades. Valentes, armados hasta el frente. El Viña non se vende, el Viña se defiende. Sin vergüenza, ¡paro se queda! ¡Paro no se va! ¡Resistencia! Aí a desculpa era que iban a facer unha ponte que levaba un desnivel moi importantísimo, que se tiñan que cargar para facer que fora viable cargarse media Alviña. Era imposible de facela. Eles eso sabían que non se podía facer, pero como vencían os plazos, tiñan judicial para desaloxo desa casa, non sei, vencían en 2 días ou algo así, pois tirámola. Además, como con ganas de que vos que sodes como que protestades máis que os demais, primeiro, bueno, pois nada, non, como vamos a volver a iniciar? Pois vamos a por vos. É dicir, unha venganza total. Eu penso que o que lles pesou ese día non desaloxarnos a todos. Tiñan a forza para botarnos a todos fora. Tiñamos moito apoio de moita xente que veu a apoiar, pero ante os paus, as armas, todo ti non podes facer moita cousa. E o que lles pesou, acabase o problema, nos botan estas 2 casas que quedan aquí e máis outras 2 que hai aí de atrás, e xa imos todos, e a parcela que nos consta que non vai ser de equipamiento, porque non vai a ser, eso sabémolo, bueno, desde o principio. Unha parcela moi golosa, moi ben situada, está moi ben, quero dicir, hai moita xente que ten os ollos postos, ou algunha xente ollos postos, non lo dixeron no Concello, ademais un xefe. Preguntamos directamente, esa parcela vai ser de equipamiento? E dixo, seguramente non. É dicir, bueno, casi te dedes a certeza de que non. Pero un jefe que tiña peso, que sabía, que sabe que non, nos temos a certeza que isto non, aquí non van facer un jardín. Non ten, vamos a ver, non ten lógica que ao lado da avenida da Vedra fagan un xardín para que son os nenos, verdad que non? É un colexio? Pois casi que tampouco, non? Non pega moito. Sobran colexios no entorno. A mellor unhas torres un poquinho máis separadas hacia atrás, sí. Tamén situadas, con boas comunicacións. Algo que dea cartos. Algo de eso, sí. Eso temos a certeza. Legalmente, vamos a ver, no 2010 deronnos de baixa as casas. Catastralmente, no 2010. Enterámonos un ano despois cando nos cursaron o IBI. Enterámonos de que estaban dadas de baixa, pero pretendían cobralo. Como ibas á administración, non, pois tens que pagalo, eu como pagar, que a miña casa está de baixa, pero tens que pagalo porque aquí aparece. Bueno, despois de pelexar así, ali, e pedir cita con, bueno, pois de recaudación, faltaba a boliña verde que lle diran para que efectivamente salira que non tiñamos que pagar. Bueno, pois esa é a nosa situación. Nós estamos nesta casa, nunha casa que non existe legalmente. Se eu meto a referencia catastral da miña casa, non aparece. Nunha parcela que é do Concello, e que sería unha parcela de equipamiento. Esa é a nosa situación, como o resto das casas que hai por aquí. Non existe ninguna legalmente. Quero dicir que se hoxe algún día consigo a desafectación da casa, que é o que pedimos, de aí nas nosas movilizacións, nós teríamos que ir a unha puxa para volver a recuperar o noso e podernos registrar de novo a casa, porque a casa estaba registrada, estaba todo, pero eles a borraron. Quer dicir, pareceche raro, verdad? Ou parece raro. A mí tamén me parecía antes. Quer dicir, pero ahora, cando vas aprendendo que as leis están feitas de forma que legisla, non legisla para o traballador, para o pobre, que legisla para, non quero poñerlles nome, pero bueno, para outros, vámoslo deixar así. Na administración non gobernan os políticos que se elixen, xa estamos oindo ahora mismo que as últimas eleccións, xa están aí os poderes que hai que pactar con uns con outros, pois eso tamén pasa a nivel local. Facedes o que nos mandamos sí ou sí. Señora, su casa se tira sí ou sí. Quero dicir, non había alternativa. Sí, así lle pasou a nosa veciña Isabel, viñeron o día do seu cumpleanos a dicirlle funcionarias que tampouco teñen empatía ninguna cos cidadanos, porque como se non viviran na cidade, non foran veciños teus, veñense a dicir, toma, esta é a carta, tens que desaloxar a casa, sí, pero como? Sí, pero a miña casa, señora, su casa se tira sí ou sí. É dicir, pois te podes poñer un poquinho no lugar da esa persona e dicirlle, bueno,
Veñenlle a traer unha carta, unha notificación que me manda o Concello, pois non sei que, pero non hai empatía ninguna, non o mesmo. Que se vende nesta cidade? Que a cidade ten que medrar, a cidade ten que estar bonita, bueno, bonita que o entenden eles, que dicir, se dicimos que hai que manter unha fauna por aquí, unha flora xa, bueno, buf, que dicir, eso non importa, logo, vamos, imos copiando, imos a remolque que en Europa fan, pero, bueno, somos un pouco jañás. Nos seguimos aí, pero as forzas flaquean, e quedamos moi poucos, a xente cánsase, vamos cada ano, bueno, que pasa, vai facendo mella en nós. Empezamos a fai moitos anos, e ahora xa temos 10 máis, ou 15, entón eso notase, a xente xa tal. Que podemos facer? A verdad que se che pechan todas as portas, cando che din tes que ir por a vía legal, por non sei que, dices ti, pero de que me vale? Que unha lei me anula a outra, que encima a mellor nós sí que poderíamos seguir pelexeando, pero tens que ter os medios económicos para poder ir aos tribunales, a instancias superiores, porque aquí xa botan para atrás. Entón dices, se fun perdendo, quero dicir, a que me enfrento? A xusticia xa non é gratuita, quero dicir, os vos asesores quen os teñen eles. Quero dicir, aquí se solucionan cousas, pero con vos asesores, pelexeando. Eu, a mellor, se tuvera os cartos que tiña o edificio Conde de Fenosa, que levou 20 anos pelexeando hasta que demostrou que tiña razón, nós poderíamos facer moito, pero nós non temos ese poder. Pero a miña administración xa máis me defende, ao contrario, vai en contra de min. A Marea dixo que creo que levaba 100 propostas así de inicio que iban a levar a cabo, non? Pois nesa estábamos nós, a desafectación de aquí. Pois a día de hoxe non estamos nesas medidas, primeiras de medidas que iban a levar a cabo. Quer dicir, estamos aí. Si han dado pequenos pasos, vamos a ver, a sensibilidade é distinta, quer dicir, deles hacia nós, o goberno anterior, nada que ver. Vemos máis empatía, mellores formas, pero, resumindo, estamos parecido. Non quero dicir igual, pero estamos parecido. Vamos a ver, eu vontade, penso que si teñen, que pasa que teñen moitas cousas, teñen moitos frentes, que dicir, urbanismo están todos os días acusando que se non, que dicir, os medios de comunicación, que tamén son de quen son, que encima é eso, pois, que vontade si teñen, e que posiblemente intenten, pero bueno, é que teñen que intentarlo máis a fondo, que dicir, si prometen unha cosa tiñan que cumplila, dar prioridade. Donde dixeron, antes decían que se facía, non había problema, xa están cambiando, é moi complicado, o vosso nivel de exigencia nos dixo un momento o alcalde é moi elevado, nós non pedimos nada, que nos devolvan o noso, non é outra cousa. É distinto comunicarse con eles recíbenos e tal, pero bueno, que non avanzamos moito. Estamos tranquilos porque sabemos que eles non nos van botar da casa. Xa algún outro partido xa che di, non hai problema, xa desafectar, non sei. Non nos creemos nada, pero tampouco podemos seguir así polos siglos de Dios. Nos aquí non podemos facer unha reforma, non podes facer moitas cousas. Estás en precario, vivindo en precario non podes seguir vivindo. Xa chegas a unha idade que dices, teño que ter unha estabilidade. Seguimos indo todos os venres para a ponte, levamos moitos anos, que estamos na ponte, vai facer, levamos 11 anos, 8 anos. Imos seguir mentras a cousa, bueno, pois, imos seguir mentras podamos, mentras o corpo aguante, quero dicir, non sei. Eu, na última reunión que tivemos con eles, dimos, bueno, pues seguimos por dignidade, xa casi non esperamos nada, pero vamos seguir aí estamos, e bueno, a ver que pasa ahora nestas próximas eleccións, pero, quero dicir, vivimos as outras con moita ilusión. Bueno, concello novo, con ganas, que se pode facer, pois poñervos a facelo, pois hai que poñerse. Si que vemos que van facendo pequeñas modificacións ao plan parcial, pero que a nosa non acaba de entrar. Estaban pendentes de Fomento pola ampliación da avenida, da Vedra, pero falamos coa subdirectora, a subdelegada do goberno, pois fará un mes, non?
e co jefe de demarcación de carreteras e dixeron que as casas non estaban afectadas nesa posible ampliación, porque ainda teño as miñas dúbidas de que algún día chegue, e as árbores tampouco, co cual, se as árbores non as van a tocar, que dicir, a nosa casa está para aquí das árbores. Hai unha resposta de Fomento que di que as casas non están afectadas, pois se non están as casas afectadas, a ver, poñedevos a vos a traballar. Pois a única forma é que nos desafecten, que nos devolvan a nosa propiedade, é o único. Por eso loitamos, non é o mellor sitio, a mellor xente dice, bueno, pois cando vives na Avenida de Alavedra, que hai un montón de ruido, contaminación, vamos, que non lle verán ventaxas ningunhas, pero que é a nosa casa. Eu entendo que o que hai que cambiar é iso que se leva facendo sempre. Temos que tirar casas para facer casas. Quer dicir, que podemos convivir todos. Pódese facer vivenda, e poden deixarnos a xente oriunda das zonas. A xente quere vivir onde naceu, onde se criou, onde ten os seus amigos, quere vivir en comunidade, queren crear lazos, porque temos uns intereses comuns. Aquí morrese un veciño e imos todos ao enterro, se algún encontrase mal, pois os veciños axudan, pero iso cada día estáse perdendo. Temos un sentimento de pertenecer a un sitio, pero daste conta que con este novo urbanismo, o bueno, novo, é vello urbanismo, vaise facendo casas impersonais, onde vives moita xente, onde non se coñecen, onde o veciño de arriba me está molestando, o de al lado non quero ni falar con él. Non somos un caso aislado, isto vai... O traballo que fixo Ergosfera son 1.700 vivendas, quer dicir, que está... Eso todo quedou feito nos tempos de Paco Vázquez, de Francisco Vázquez, xa deixou toda a cidade así, xa. O plan urbanístico da Coruña é así, para beneficio das compañías que se dedican a eso, a promocións, a construción. É a nosa casa, é como se me meto na casa de outro veciño e dicirlle que ten que salir para deixarme a min. Pois isto é o que eu considero, que a min quítame a miña casa para ocupar a outra persona, ou para unha ocupación, porque ao final é eso, te vas aquí por unha ocupación. Eu síntome orfa ahora mismo, cando se foron todos estes meus veciños. Sobre todo cando tiraron a casa de aí al lado, que me sentía protegida. Ademais, somos familia. El Viña non deixa de ser unha aldea donde a maioría son familia. Entón, bueno, pues queremos seguir vivindo aquí. Así de simple. Con todo o que conlevou.